Bueno, retomando precisamente unha reflexión que facía o profesor Freixanes sobre a importancia da comunicación, e vou rematar esta sesión da mañán falando pois precisamente de comunicación e publicidade, e ímolo facer da man de María Yáñez Anllo, originaria de Lugo. Ela é xornalista, investigadora e produtora de contidos digitais, é licenciada en xornalismo e mestrado en estudos teóricos e comparados da literatura e da cultura pola Universidade de Santiago de Compostela. Leva 18 anos traballando en cinema, televisión e internet, sobre todo explorando as interseccións entre estes medios. É especialista, ademais, en narrativas digitais, en contido web e en distribución e promoción audiovisual na rede. Foi socia fundadora da empresa de comunicación digital A Navalla Suiza e coeditora de Embed.at, publicación alrededor do audiovisual contemporáneo e da cultura aberta. Forma parte do equipo fundador de Screenly, plataforma para a distribución de cinema en salas baixo de demanda, da que é responsable de comunicación e desenvolvemento. Traballa de forma independente, facendo estrategias de contidos e comunicación para distintos proxectos relacionados co audiovisual. Entre os máis recentes están a distribución e a promoción da película Encallados e o documental Os días afogados, a dirección de comunicación do TEC, así como a dirección de comunicación do TechFest, Encontro de Tecnoloxías Emerxentes de Pontevedra. Tamén coordinou actividades do Festival de Contidos Digitais Carballo Interplay, a comunicación en redes do circuito de Agadic Cinemas de Galicia ou a xestión da Mediateca Digital da DocNext Network, un proxecto da European Culture Foundation para impulsar a creación de discursos audiovisuais socialmente comprometidos entre mozas e mozos de toda Europa. Tamén colaborou programando contidos do Festival de Cannes, aquí de Porriño, e do Festival CEMOS 98 de Sevilla. Con A Navalla Suiza, fundada en 2008, levou a cabo traballos de referencia na comunicación digital en Galicia, como a plataforma botflocos.tv, Premio Mestre Matero 2008 a mellor obra interactiva, os documentais web eufalo.tv 2010 e Cromosoma 5 de en Radio Televisión Española.es no 2013, ou a posta en marcha do xornal Praza Pública no ano 2012. En 2010, igualmente, gañou o certame Content 360 graus do MIP TV en Cannes, en este caso en Francia, dentro da categoría Next Generation Online Video Experience. No ámbito do xornalismo, traballou no xornal electrónico Vieiros, do que foi director entre 2005 e 2006 e colaborou con distintos medios como Diario El País ou a Radio Galega e con revistas de tendencias como Viralatas e GPS ou o portal bravu.net, do que foi coordinadora entre 2001 e 2002. Na súa trayectoria audiovisual destacan o guión e dirección do documental Linguas Cruzadas, que se mostrou na TVG no 2007, e do programa O País dos Ananos, da mesma cadea, no 2008, ademais de traballar como redactora en varios programas de televisión. Con anterioridade, traballou entre 2002 e 2003 no Departamento de Desenvolvemento de Cine Continental Producciones. En canto a docencia, para rematar esta breve reseña curricular, en canto a docencia e investigación, imparte clases e seminarios en distintos mestrados e cursos universitarios, como mestrado de Producción e Xestión Audiovisual da Universidade da Coruña, coa Fundación Fernández Latorre, ou o mestrado en Novos Medios e Periodismo e Xornalismo Multimedia da Universidade de Granada, ou o curso de experto en Xestión Cultural da Universidade de Santiago de Compostela. Como investigadora, formou parte dos proxectos Le.es, Literatura Electrónica en España e Narrativas Cruzadas, Hibridación, Transmedialidad e Performatividad en la Era Digital na Universidade de Santiago de Compostela. Así mesmo, impartiu numerosas conferencias e obradoiros en distintos puntos de Galicia e Portugal, Madrid, San Sebastián, Bilbao, Barcelona, Zaragoza, Sevilla, Granada, Bristol ou Estambul. En fin, feita esta breve reseña, a continuación María vai nos falar sobre a comunicación e a publicidade e novas formas de comunicación, estrategias para novos públicos nun mundo conectado. Pois moitas gracias, bo día a todos. Si sei que se iba a ler o currículum así enteiro non o mandaría o máis resumido porque me dá bastante pudor, pero bueno, e sobre todo que me quito minutos a min, pero
aparte ahora con LinkedIn e esas cousas, pois xa podedes ver así un pouco de que vai a cousa, pero sí, doume conta de que xa son casi 20 anos traballando e xa levo unhas cantas cousas alrededor e bastante variadas, como vedes, nese sentido, pois un pouco como Cristina Pato, que temos que andar un pouco cazoleando en todas partes e buscando distintas disciplinas que combinar e que ir aplicando a proxectos tanto propios como donde nos chama. Entón, bueno, pois a eso nos dedicamos un pouco. Reducín así un pouco o título da charla porque quero centrarme nos públicos e creo que pode ser un pouco contrapunto. Ademais, non estive na primeira hora, onte sí que fun seguindo por streaming máis ou menos a xornada, pero, bueno, pasamos de un pouco do punto de vista do artista ao punto de vista do público, que é o que me interesa aquí reflexionar sobre el. Sobre todo porque o cambio de paradigma que temos diante, o cambio de paradigma da cultura digital está, sobre todo, maniféstase, sobre todo, na nova actitude, a nova práctica e a nova relación que ten o público coa cultura. De feito, tiña aí un emoji cun selfie aí, o toque simpático, pero non mo colleu o PDF, así que nada. Bueno, faltame tamén a presencia escénica de Cristina para poder aí andar co micrófono e tal, pero, bueno, estarei aquí sentada, que tampouco pasa nada. Ben, pois nada, de que quero falar? Pois, para situarnos, bueno, todos sabemos, a revolución digital está forzando e acelerando o cambio nas estrategias de moitas organizacións culturais, empresas e creadores de contido. Ademais da necesaria adaptación tecnolóxica que se vai realizando a distinto ritmo, segundo cal sexa a actitude de cada organización, pois, bueno, ir indo cos tempos, poñerse un pouco por diante ou quedar no sitio, verse así un poquinho de todo. Nesta etapa de sobreabundancia informativa, na que o problema non é o acceso xa, senón a falta de tempo, a velocidade e a que eu chamo a bulimia mediática, ou empacho que temos, a cultura ten que librar unha batalla pola atención a uns niveis que nunca antes se deran. Digamos que Internet posibilita que todos poidamos botarnos ao mar, pero non deixamos de ser nunca chalanas no medio do océano. A competencia polos clics, polos plays e polos likes é feroz, e todo o mundo se vai armando e situando nesa batalla como pode. Mentres nós, o público, asistimos a ela, por un lado, sobrepasados por tanta información non solicitada que recibimos moitas veces, pero sen deixarmos a nosa vez de retroalimentar esa cadea. Neste cachiño que teño por diante, vou tratar de compartir algunhas reflexións sobre como desde a cultura galega, as súas empresas, as súas institucións e os seus medios de comunicación están a abordar este gran reto. Ten o sector cultural e mediático galego unha estrategia digital? Antes de nada, para que se necesita? No. Para que? Para que queremos unha estrategia digital? Se pensamos no 2025, estes son, para mí, os 3 retos principais da cultura galega. Seguro que xa levades falando disto estes días, pero para mí son estes. Por un lado, máis circulación e penetración entre o público galego. Precisamos ou debemos camiñar cara a unha cidadanía máis consciente da súa cultura e capaz de achegar máis valor a través do consumo e da participación. Por un lado, temos que dinamizar e sacarlles máis partidos aos públicos que xa hai e, por outro lado, chegar aos públicos que non temos. Perdóale que empecé a introducir así palabras en inglés, pero ainda non atopo unha boa traducción para engagement, así que direi non moito, tratarei de traducilo como, non sei, compromiso, implicación, pero, bueno, dependendo do contexto, a veces vou usar engagement, porque no mundo profesional tamén é a palabra que utilizamos cada vez máis. E o reach, que, bueno, alcance, expansión, basicamente esas deben ser as dous camiños, consolidar o que xa hai, reforzar o que xa hai, sobre todo porque cada un de nós agora mesmo somos prescriptores, somos os nosos propios medios de comunicación, volverei sobre iso, e chegar a donde non chegamos. Detectar onde está o público que aínda non temos, o que aínda non temos e o que non está, pero podería estar. Está aí fora, está aí agardando que cheguemos e a que teñamos algo para ofrecerlle. Vimos falar de internacionalización e, sí, abofeo, que decíamos, da visibilidade, circulación noutros países, conectar con públicos de fora, para ter visibilidade e relevancia en distintos contextos. Aquí poño un pouco os tradicionais, pois, bueno, o latino, europeo, celta, lusófono, pero tamén as distintas redes e comunidades de interese. Cristina é un exemplo magnífico, como ela foi conectando con distintos círculos, o jazz, a música clásica, os estudos culturais, a ciencia, aí cada un de nós, que xa non tes tan compartimentado o lugar onde tes que traballar, cada un de nós imos expandinos un pouco como nodos desa rede que somos.
E o gran reto tamén é a profesionalización e a sustentabilidade. A obtención de retorno, tangible e intangible, que permite e justifique o investimento público ou privado en recursos para a cultura, tanto para que repercuta na ciudadanía e no acceso e no dereito á cultura e ás prácticas culturais, como para quen traballa nisso. E por que queremos unha estrategia digital? O máis ben, por que a necesitamos? Cales son os cambios no paradigma digital que afectan a toda a veracidade a estas prácticas culturais globais e que están a mudar por completo a relación do público coa cultura? Vou sinalar 4. Que son novas prácticas que poucos de nós adivinharíamos, ademais, hai 20 anos, seguramente. Son cousas que están aparecendo e que están cambiando como funciona o mundo e a cultura. Dunha cultura de masas, pasamos xa a unha cultura P2P. Volveré a explicar isto un poquinho mellor, pero sí, xa somos redes, xa nos chegan... De alguma maneira, como volver á oralidade, as cousas cheganos por pares, por xente próxima. A cultura broadcast, que era de unha moitos, seguimos convivindo con ela, pero está sobrepasada por a cultura de rede. O público agora é un público, gracias ás novas ferramentas, é un público activo e disposto a involucrarse, a participar, engadindo con estas prácticas valor aos produtos culturais. Vivimos na época, decía antes, de sobreabundancia de contidos, escaseza de atención e de tempo, e somos máis selectivos. A risco tamén de que caíamos no que se chama agora a burbulla digital, de que só vexamos aquelo que xa sabemos que nos gusta. E logo que o público autoorganízase tamén de maneira máis ou menos espontánea en comunidades que nas que importan moito o compromiso e a participación. Nese marco, digamos, nos situaríamos. A estrategia digital, por tanto, tal como eu entendo, ten que ver con servos capaces de desenvolver públicos neste novo contexto. Así que vou falar de públicos, porque son eles, as audiencias, os potenciais consumidores, o que obsesiona os medios de comunicación e as marcas. Mais que nunca, cando todos somos agora anunciantes non de outro xeito a través das canles digitais. Estamos, como comentei, abandonando progresivamente a cultura de masa, xa ninguén quere ser masa, gustanos máis falar de comunidades, de redes, de nichos, de grupos de interese. Isto é así, o consumo mediático mudou tanto que podemos vivir perfectamente, sobre todo as xeracións máis novas, sen ver a televisión, sen escoitar a radio, sen ler os xornais nos seus soportes tradicionais e considerarnos persoas informadas só a través da rede. Recibindo, ademais, só aquela información que nos interesa. Poñemos en Spotify a música que xa coñecemos e, en base a iso, recomendanos cousas semellantes, con certa capacidade de descoberta, pero limitada ao que xa supoñen os algoritmos que nos vai gustar. Xa non vemos o que botan na tele, eliximos as series, as películas ou os vídeos de YouTube que queremos ver cada noite, segundo nos chegan recomendacións de outra xente. Xa non entramos nos xornais a ver que contan, clicamos só nas noticias que nos interesan ou nos chaman a atención, o famoso clickbait, ou nas que nos recomendan os nosos amigos ou os prescriptores que seguimos. E o mundo das recomendacións funciona así. Recibimos toda unha corrente de estímulos e o Facebook acaba sendo a nova tele. Entramos aí a ver que votan, eu abro o móvil moitas veces sin pensalo, a ver que dan, a ver que contan os meus amigos, que en di amigos, di marca, di todo aquilo que seguimos, marcas, institucións, partidos políticos, a nosa celebrity favorita ou o noso equipo de fútbol, calquera cousa susceptible de converterse en marca. As publicacións que entran neses muros, nese noso timeline, fano tanto porque as seguimos e lles prestamos a priori por iso, porque é información personalizada, prestamos esa atención, ou porque pagan por chegar a nós, e cada vez iso vai ser un factor máis importante. E aí chega un dos paradoxos da revolución digital. En teoría, na era digital, todo é baixo demanda, pero esa dinámica fai que nos chegue cada día un bombardeo de estímulos e de contidos solicitando o noso clic, o noso cachiño de atención, de xeito que conectarse á rede non dista moito de ter diante a teletienda. E a veces teño esa sensación cada vez máis de un pouco de afogar entre tanto estímulo. O poder, en teoría, é noso, dos usuarios, para decidir canto caso lles facemos, para ir moldeando o noso perfil de xeito que nos chegue información o máis personalizada posible, pero a costa de dar moitos datos, en primeiro lugar, e tamén dun gran esgotamento e saturación mediática. É o que ten estar todo o día coa televisión na man, no móvil, e sempre encendida. Neste contexto de saturación, na que todos somos emisores en potencia, xa non só receptores, e a web xa non é un espazo anárquico e neutral, como comezou, senón cada vez máis un monopolio controlado por unhas poucas empresas, nomeadamente Google e Facebook, a pregunta de onde están os públicos ou quen son ou como se comportan cada vez é un pouco máis doada de responder.
porque estas dúas grandes empresas que dominan o mundo viven precisamente diso, de coñecernos, de monitorizar o noso comportamento online, o que nos gusta, o que publicamos, onde facemos clic, onde facemos gasto. Eses datos, ademais, póñense a disposición de calquera persoa ou entidade disposta a pagar, en maior ou menor medida, para acceder a eles e obter así un coñecemento mellor da súa audiencia e, de paso, ter a canle directa para chegar a ela e venderlle cousas. A tecnoloxía posibilita isto, que o que antes eran masas informes e opacas, que se medían en números absolutos, moldeados logo pola estatística tradicional a base de estudos socioculturais e de enquisas de consumo, agora son perfis moi concretos. Podemos saber non só a canta xente chegamos en tempo real, senón como é esa xente, como se comporta, como é cando se conecta, de onde ven, o que está buscando, canto tempo pasa connosco, que outras páxinas ve, cales son os seus gustos e intereses. E, ademais, hai novos medidores da relación entre as persoas consumidoras / usuarias e as marcas, por dicirlo así. Xa non só se mide a canta xente chega ao teu impacto comunicativo ou canta dela chega a facer gasto ao final, polo medio está o que chaman engagement, que dicía antes, que é o nivel de implicación ou resposta ante os estímulos que nos chegan polas redes, empezando polo gústame, o fab, o retweet, seguindo polo comentario, compartir, puntuar, avaliar, recomendar, republicar contido. A nosa resposta e participación na conversa global sobre o que acontece, sobre o que consumimos, é un indicador novo que achega información valiosa que antes non éramos quen de imaginar. É o que agora as marcas buscan con verdadeira ansia. Enviarlle a alguén información non é difícil. Conseguir que lle interese o suficiente para darlle un like ou corazón ou compartir ou recomendar ou xerar novo contido é o verdadeiro reto, é o que nos vai dar valor e nos axudará a chegar a máis xente. Do gústame ou da recomendación a conversión é pois, que alguén faga algo, sexa un clic, un voto, unha compra, aínda queda outro camiño, pero con isto xa estará máis cerca. Os distintos grados de engagement ou compromiso existen porque este paradigma cambiou. Non podemos falar solamente de consumidoras ou consumidores. No escenario digital todos somos en potencia prosumidores. Xa todos oímos esa palabra. Consumimos e producimos. Participamos na cadea de compromiso en relación a moita da información ou contido cultural que nos chega. E iso como público danos un gran poder. Un poder compartido entre o público e as industrias culturais. E obriga a repensar todas as estrategias de desenvolvemento de públicos, tendo en conta que este novo factor do compromiso digital pode traballar de moitas maneiras desde o ámbito da comunicación en internet. Moitas empresas xa o están facendo, o mundo aí fora xa o está facendo a uns niveis de profesionalización cada vez máis altos e investindo moitos recursos. Ainda que iso sexa por iso, cada vez, para non deixarnos papar por esa hexemonía dominante de fora e os seus recursos, deberíamos pensar como sistema cultural en clave de estrategia digital. Usemos internet, usemos as ferramentas digitais, usemos as ferramentas que xa están utilizando as empresas de marketing e comunicación digital para aplicalas e pensalas para a cultura. Penso que no noso sistema cultural eso aínda está bastante precario, bastante pouco desenvolvido. Temos que intentar traballar por aí porque podemos sacar un gran partido. Cando falaba antes de que pasábamos da cultura do broadcast á cultura P2P, falo dunha evolución da transmisión cultural que é un pouco así. Pasamos de unha cultura centralizada na que son as emisoras as que emiten para moita xente, para as masas. Hai logo a cultura descentralizada na que pequenos nodos poden usar como axentes para a transmisión e comunicación cultural e aquí podemos falar máis alá das industrias, podemos falar incluso deses grandes axentes conectores que poden ser as escolas, as bibliotecas, as pequenas marcas, todas esas sucursais, digamos, ou entidades de proximidade que nos conectan e axudan a difundir a cultura, pero, sobre todo, o paradigma P2P que vos dicía é distribuído. Cheganos os estímulos por pares, cheganos por xente e non por entidades superiores. E, no mesmo tempo, nós, da mesma maneira que nos chegan, enviámolas de volta. Somos nodos dunha rede e o público ten o seu propio público. Potencialmente, como decía, somos prosumidores, recibimos e xeramos información ao mesmo tempo, queremos facernos oír e usar o novo poder que temos para darlle visibilidade e relevancia ás cousas, para recomendalas entre os nosos pares. Antes era así, o consumo cultural, agora en potencia, todos podemos ser hackers, gamers, activistas, hai un montón de xente que está recibindo os nosos impulsos, as mensaxes que lle envían as marcas e os produtos culturais, pero que a súa vez eles están sendo unha canle de comunicación para a propia cultura.
Sabemos, ademais, por que facemos isto? Porque sabemos que cando compartimos algo na rede estamos xerando valor para ese algo, pero tamén, sobre todo, para nós mesmos. Cando compartimos algo non dicimos como mola isto, dicimos como molamos nós cando dicimos que nos mola isto. Mirade que bo gusto e que bo criterio temos. Estamos creando tamén a nosa marca persoal. E dese xeito creamos valor compartido entre os produtos culturais e nós. Paseme antes esta diapositiva. Eu teño feita máis ou menos esa cadea do compromiso de participación nas redes que todos podemos recoñecer na nosa práctica do día a día. Primeiro, entérome de que algo existe. Gústame ou non. Máis alá de que guste, comparto. Se me gusta moito, comparto ou fago retweet e tal. Se me gusta e, ademais, quero expresar por que me gusta, recomendo, comparto, engadindo un comentario e poñendo o meu criterio ao servicio do produto e viceversa. O seguinte, se algo realmente me gusta e me importa moito, achego, pode ser de traballo, participando con algo, pode ser diñeiro, comprando algo, participando nun crowdfunding ou similar. O seguinte paso, moi interesante para min, apropiome, e segundo o meu perfil, o que eu saiba facer, a que me dedique eu a comunicar nesta vida, pois reutilizo, remesturo, hackeo, traduzo, creo algo novo a partir do produto inicial, expando a narrativa e creo cousas novas que logo, cando se publican, reinician a cadea como contidos novos que son. Os nosos públicos, por tanto, son máis visibles que nunca, comparten nas redes os seus valores, gustos e actos de consumo cultural. Podemos ter así incluso a sensación perigosa, escoitadesme ben, porque coa campana... Podemos incluso ter a sensación un pouco perigosa de que xa nos coñecemos todos, de que somos sempre as mesmas, os mesmos. É unha sensación que leva acompañando a cultura galega desde hai moito tempo, un sentimento forte de pertenza, de comunidade, que en paralelo leva unha melancólica sensación de que somos poucos e de que nos coñecemos todos. Coas redes sociais, esta sensación mesmo pode aumentar polo medio a burbulla do filtro ou cámara de eco. Podemos ter a percepción de que somos moitas persoas as que compartimos gustos ou afinidades ou de que facemos moito ruído, porque as redes nos ofrecen precisamente aquilo que xa saben que nos gusta e protéxennos contra o que non nos gusta. Se o mundo real fose como que eu vexo a diario nas miñas redes, posiblemente o 80% da xente nova falaría galego ou sería de esquerdas. E todos sabemos que non é así, a pouco que saíamos á rúa. Por iso nos gusta estar nas redes, porque é unha zona de confort que nos protexe do mundo real, pero temos que sair dela. E aquí vedes como nesta cultura distribuída da rede das ese perigo de que se distribúa, pero solamente no noso círculo máis inmediato, e só nos cheguen as cousas que xa sabemos que nos molan, porque aparte os algoritmos de recomendación van traballar sobre iso. Se che gusta isto, gustará aquilo, Amazon, non? Ou Spotify ou demais. E fai que sí, que a nosa zona de confort sexa como guai, dicimos, bueno, a cultura galega non está tan mal, porque todos os meus amigos, toda a xente moi activa, pero fora diso non nos enteramos do que pasa, e viceversa, a xente que está fora de onde se transmite a cultura galega tampouco lle chega o que nos pensamos que si está chegando de maneira un pouco máis orgánica. De todos xeitos, pois, bueno, a realidade non é branco e negro, nin podemos dividir o mundo entre galego falantes ou non, ou consumidores da cultura galega ou non. As nosas prácticas e consumos culturais mestúranse e hibrídanse máis que nunca. E non hai un único perfil de consumo, senón centos novos, e froito da mestizaxe de intereses e dos estilos de vida, que realmente son a nova religión para moita xente nova. Son aquilo que nos gusta proxectar públicamente a través do consumo e do relato, ou do autorrelato, ou do autorretrato que facemos nas redes, a cultura do selfie. Aquí, bueno, rescatei esta que puxen fai anos na praia cando estaba lendo Contos do Mar de Granda. A xente facemos isto, consumimos algo e podemos unha foto dicindolle aos nosos amigos que consumimos algo, porque se algo mola é porque tamén molamos nós o dicir que consumimos iso. Entón, e cada vez que facemos isto estamos creando novo contido, estamos creando novo material que visibiliza os produtos culturais. Tamén o facemos, por exemplo, en Goodreads, que a mí é unha... Goodreads é unha rede que me fascina porque hai un montón de xente de maneira voluntaria e sen nada a cambio que está aí compartindo comentarios sobre produtos culturais. Hai un montón de libros galegos que teñen moitísimas reviews, moitísimas valoracións. Entón, non só somos lectores activos que nos gusta participar na conversa en torno ao produto cultural. Se ides a ver, por exemplo, un bestseller, Os fillos do mar, pois podes ver como dentro dunha rede global, que ademais nos aí somos pinguiñas, pois ten 92 valoracións
11 críticas que podedes ver e a xente sigue participando. É unha nova maneira de consumir contido. Non só consumimos, senón que producimos algo despois. E isto é un alto nivel de engagement. Eu que decía, facémolo eso, por fachendear a veces, por molar, pero non só por iso, tamén por compartir, por difundir, por certo compromiso e militancia, por chamar a acción, porque nos gusta usar este novo poder que temos, que é o da participación. E así, agora, as industrias culturais teñen unha chea de información sobre o seu público que non teñan antes e un público disposto a facer cousas por elas e por si mesmas. A dúbida é se as industrias están aproveitando esa información e ese potencial todo o que poderían ou deberían. Desenvolvemento de público. Se vou entrar nunha práctica como moi concreta que creo que no que vou poñer o foco no que do que podemos aprender todos aquí. Dado que cada un de nós, vou falar de canles, que canles utilizamos para chegar a ese público? Pois cada un de nós, temos a nosa propia canle de comunicación como individuos, a nosa persoa digital, iso tamén é algo que xa poden facer as marcas, organizacións, colectivos, empresas, etc. Xa non necesitan os medios de comunicación como únicos intermediarios, poden traballar iso mesmo, ainda que sí que os necesitan, volverei sobre iso. Podemos construir a nosa propia relación directa co público a través das redes sociais, dos blogs, das plataformas de vídeo, de forma máis ou menos espontánea, con maior ou mellor estrategia ou recursos. A medida que imos incorporando estas novas prácticas nestas canles, avanza a profesionalización. E máis hai que armarse de estrategia e de recursos, as dúas cousas. A estrategia sen recursos non se pode poñer en práctica e gastar recursos en ter estrategia tamén é desperdicialos. A que necesidades responde unha estrategia de desenvolvemento de públicos? Pois o que decía antes, ampliar o noso público, diversificar o noso público, recoñecelo xa non como masa, senón nos diferentes nichos e grupos de interés que ten e conectalo con outros, e aí é onde podemos atopar o público que aínda non temos, nas conexións entre o público que xa temos e o que non, facer máis profunda a relación co público actual, creando mellores experiencias que aumenten a satisfacción e a fidelización dos produtos culturais, que xeren máis achega de valor pola súa parte, e que tamén o fagan crecer e madurar, facendo capaz de entender obras máis complexas e ambiciosas, máis singulares e, por tanto, máis relevantes tamén de xeito internacional. Igual esta idea que tiñamos antes é algo sobre o que eu reflexiono moito. A idea, en algún momento, nos creíamos aquí que poderíamos ser mainstream, non? Que había que conquistar o mainstream, que todo o que se fai na cultura de masas tiña que haber unha versión en galego. E agora cada vez creo máis ao contrario, canto máis singulares sexamos, máis visibles e relevantes somos, tanto localmente como fora. E ser singulares precisa certa complexidade, certa ambición, certo creer en nos mesmos e non simplemente copiar o que se fai fora. Bueno, este esquema este concepto do digital engagement, digital audience engagement, saqueino dun libro que os vou citar agora, que se chama Digital Engagement in Culture, Heritage and the Arts, que ten licencia Creative Commons, que podedes descargar online, e que é moi interesante porque tamén propón metodoloxías para facer isto. Propoñen, ademais, céntrense moito, cando falan do desenvolvemento de audiencias de públicos, céntrense moito no concepto do compromiso, do engagement. Aquí propoñen, de feito, teñen un manual que recomendo que vexades, no que propoñen un marco de traballo para esta investigación, este desenvolvemento de públicos, para como diseñar, desde eso, design thinking, como diseñar estrategias para chegar para desenvolver o compromiso da nosa audiencia. Tendo en conta, pois eso, por un lado, os activos que temos, cal é o noso valor, que podemos chegar ao público, cal é a nosa audiencia, a que non temos e a que temos, cal é o alcance que imos facer en canto á publicidade, etc. Que imos facer para chegar a esa audiencia que ainda non temos, o engagement que imos facer para consolidar e facer máis forte a audiencia que xa temos, que infraestructuras de tecnoloxía, que procesos debemos cambiar na nosa maneira de traballar, que tipo de información e de datos necesitamos para chegar a isto, e, por suposto, poñernos obxectivos claros, que sexan medibles, e ter en conta cales son as tendencias que está pasando aí fora que nos vai afectar a nosa relación co público e que clase de valor compartido podemos crear.
Se convidamos a que o vexades, está como un manual moi práctico, moi pensado para organizacións culturais, pois museos e tal, pero creo que nos pode servir como plantilla para pensar tamén incluso a nivel de cultura galega, de sistema cultural galego. Cales son os nosos activos, cales son as nosas audiencias, como podemos chegar a elas, e poñernos obxectivos claros, pois xa que falamos de 2025, ter clara a nosa visión, onde queremos estar, 2025, tendo en conta todas esas tendencias de revolución tecnolóxica que temos arredor. Unha vez sinalados os obxectivos e analizados os recursos que temos e cantos queremos poñer aí, temos que poñer a andar o noso plan de comunicación a través de distintas canles, sabendo que cada paso na cadea de compromiso require esforzos e traballos diferentes. Vou copiarvos adaptar outra slide deste libro que fai un pouco, que xa se mete un pouco a que clase de contidos, que clase de traballos de comunicación temos que facer para cumprir esos obxectivos. A cadea de compromiso é un pouco iso. Primeiro, alcanzar, chegar, logo conseguir interesar, logo conseguir involucrar e logo activar a conversión, que a xente faga algo. É interesante porque se mirades abaixo esa escala, parece que vai un pouco así. Se chegamos a 1000, seguramente conseguiremos interesar a 100, deses 100 conseguiremos que 10 se involucren e igual deses 10 que se involucran, ao final, pois xera ese valor compartido. Como podemos facer para chegar na fase de alcance? Pois chegar a donde ainda non nos coñecen, a través da publicidade, de estrategias de prensa, de relacións públicas, etc. E usar o contido que xa temos para dar a coñecer a quen ainda non chegou. Unha vez que lle chega a esa xente, para que faga like, para que se interese, temos que ter un plan de contido singular un plan de contido que sexa singular, que sexa relevante, que teña un plan, digamos, de publicación regular, digamos, que podamos non somente captar o interese, senón mantelo, non? Crear esa audiencia que poida estar enganchada ao que nos lle contamos porque lle interesa, ainda que igual ao final non está tampouco moi disposta a actuar. Para involucralos, para que vayan un pasiño máis alá, facer contido que realmente sexa interactivo, que sexa participativo, que favoreza a conversa, que pida interacción e aí teremos xa cada vez un valor máis tangible no que o público nos vai a devolver. E logo tamén, ao final, cando falamos de público que son prescriptores que a súa vez se dedican a crear contido derivado e demais, canto máis abramos, canto máis lle facilitemos o tipo de... Canto máis facilitemos o tipo de materiais que eles necesitan para traballar, máis facilitaremos que xente nova cree contido. Por exemplo, liberando imaxes, producindo vídeos, facilitando traducións. Hai moita xente aí disposta a facer cousas e moitas veces non o fai porque non ten o material a man. E cando ten o material a man, realmente fai. Non veremos algún exemplo. Ahora vos poño exemplo. Despois de analizar iso, en que cales está a nosa audiencia, tanto a que temos como a que ainda non, cales son os obxectivos e demais, podemos crear e manter máis ou menos esas canles para facer todo iso, desde blogs, perfis nas redes sociais, newsletter, unha canle de YouTube, non vou ir ao detalle de todo isto, pero, bueno, máis ou menos, eso é o que hai que desenvolver, non? Unha vez que tes claro a quen queres chegar, pois tens que facer todo ese plan de contido, cales van ser as túas canles, que recursos tens para actualizar, que clase de contido vas publicar, tendo claro para que serve cada un delas, en que fase aplicar cada un deles e que posibilidades nos dan. Pois crear artigos de divulgación, facer retransmisións en directo, que hoxe esteades facendo unha retransmisión en directo destas xornadas aquí. Eu onte conecteime na web, mentre traballaba, tiña de fondo as charlas en directo na canle de YouTube. Aproveito para saudar se hai alguén que nos está vendo a esta hora. Pero estamos creando contido que vai quedar aí. Entón, é o mínimo que unha institución cultural ou unha empresa debe facer. Podcast, crear eventos, e ir distribuindo esos mensaxes usando a linguaxe de cada canle segundo onde este o público que nos queremos achegar. Así que agora temos que preguntarnos, vemos o importante que para cada relevancia crear contido de interese para o noso público, estámoslo creando, cada un que pense dende o seu lugar, estamos sendo conscientes do tipo de compromiso que creamos, estamos a nivel dos nosos competidores, isto é, de todas as demais culturas que compiten pola atención e polos nosos likes. Estamos aproveitando as nosas grandes vantaxes para lograr engagement, a lingua, a proximidade, a singularidade, nun contexto de certa saturación, na que os grandes medios tamén tenden a uniformidade, temos a vantaxe de podemos falar de cousas das que aínda ninguén fala.
de crear novos temas de conversa, de participar nos que a xente xa está creando, porque ese é outro punto moi importante, se cada máis importante. Non se trata só de crear contido para xerar conversas, senón de estar moi atentos ás conversas que xa se dan nas redes e a como os propios usuarios crean tendencias e poñen en valor elementos da nosa cultura de xeito inesperado. Vou poñer un exemplo moi simpático e anecdótico, vale? Que igual moi friki tamén. Galicia feudal. Hai 3 ou 4 anos, nun grupo de xente en Twitter, alguén descubriu que existía en Google Books Galicia feudal, que estaba publicado en Google Books en Galicia feudal, que é un libro escrito por Victoria Fernández España, Ernesto y España, bueno, nunca me acordo, perdón. Victoria Armesto era, sí. Era a neta do fundador da Voz de Galicia, tía, creo que do actual editor, que era unha señora moi inquieta, moi cultivada, que escribiu a súa historia, a súa interpretación do relato de como era Galicia feudal, cunha dose de imaginación e de aportación propia importante. Que pasa? Que nun contexto entre unha comunidade de xente que fan de Xogo de Tronos, descubriu Galicia feudal e dixo, pero isto é moitísimo mellor que Xogo de Tronos. Isto é como, o sea, realmente damos conta do que temos aquí, tanto, o sea, porque contaba, sei que unhas historias como moi tremendas e moi contadas así como con moita gracia e con ese toque así vintage, que bueno, de repente creouse unha comunidade de fans en torno a Galicia feudal que empezaron a compartir contido en Twitter e a crear unha comunidade de lectores en Twitter de Galicia feudal. E aí podes ver, bueno, algún dos comentarios de bueno, que alguén que recoñece que sen George R.R. Martin non teríamos o background necesario para amar tanto a Galicia feudal como Victorio Ernesto. O Galicia feudal dá para facer varios filmes épicos, mas o formato que mellor se adaptaría sería dunha teleserie do estilo Blackadder. E, bueno, non hai ninguén escoitando isto que diga, pois igual molaba facer unha versión de Galicia feudal. Non digo co orzamento de Xogo de Tronos, ni moito menos, pero aínda que sexa algo máis a nivel fan, así, para consumo local, por que non? Entón, bueno, é un exemplo de como de maneira inesperada, moi simpática e moi divertida, a xente está facendo descubertas e estás compartindo co resto do mundo. Isto que fai a xente, cando tuitea, cando comparte algo, cando lles dice ao resto do mundo tens que ver isto porque mola e tal, son os chamados prescriptores. E son imprescindibles ante a abundancia informativa. Son a quen acudimos ou a quen seguimos para ter información de interese no medio de todo ese ruido que nos chega porque confiamos no seu criterio. Hai xente que lle facemos máis caso que a outra porque ten capacidade de influencia, porque se dedica a crear contido relevante co que vai conseguindo moitos seguidores, que poden ser os chamados bloggers ou influencers, que non hai moitos, no noso contexto non hai moitos, require presencia, constancia, recursos, tempo para crear contido. E daqui por aí adiante, noutros contextos, hai xente que vive disto, en Galicia é algo bastante impensable por agora, por falta de tecido económico alrededor da atención digital. Que non faino por voluntarismo ou militancia ou como complemento á súa actividade profesional. Tamén hai quen construe unha actividade profesional a partir do seu éxito como influencer. Pero na cultura galega, entendendo como tal a cultura en galego, isto de momento pois é complicado. Exemplos de influencers ou bloggers que son capaces de ser prescriptores, que fan ese traballo de consumir de maneira moi activa cultura galega e compartida cos demais. Pois todos coñecemos a Manuel Gago, o traballo que leva facendo desde hai máis dunha década de prescribir, de decir isto mola, sexa un restaurante, un libro, bueno, todo o traballo que el fai, que, bueno, compartir o seu consumo cultural. Temos Biosbardia tamén, o sea, micromedios, xente que fai, sin cobrar un peso, un esforzo tremendo por crear contido relevante que poña en valor os produtos culturais de Galicia. Tamén moitas veces se fai porque non hai medios profesionais que o fagan. É un pouco cubrir ese oco que, bueno, en este caso a César Lorenzo, que é o editor de Biosbardia, pois, bueno, axudalle tamén a posicionarse como autoridade, digamos, influinte nese tema. O Disque Cool, que ahora está un pouco parado por lo que decimos da precariedade, de que non hai como recursos ou forzas para
para crear contido, pero que tamén levan anos facendo un labor moi interesante de conectar o público hipster coas cousas que molan da cultura galega, rascando un pouquiño e demostrando que hai cousas que realmente molan e que se eres un hipster tenche que molar isto porque sí. Logo están os medios de comunicación. Bueno, vou quedar aquí un momentiño. Vou tocar un poquinho os medios de comunicación que xa temos, porque temos, todos sabemos, un ecosistema bastante pobres. Temos poucos medios, precarizados e pouco profesionalizados no que respecta á estrategia digital. Sexa porque non teñen recursos, ou sexa porque teñen recursos, ou sexa por voluntarismo, os medios de comunicación, os xornais, as revistas, os blogs, as emisoras de radio e televisión teñen a capacidade de xerar contido relevante, de ser prescriptores, de desenvolver os seus propios públicos, que ao final son públicos tamén pros produtos culturais galegos. O labor de conectar audiencias con anunciantes, que tradicionalmente foron un dos principais motores dos medios comerciais, e tanto que o sigue sendo, é algo que aínda non está desenvolto nos precarios medios digitais galegos. Teño a sensación de que non se destinan recursos a iso porque non o ven necesario, porque non o ven viable. Non coñecen as posibilidades nin ven o retorno que lles poden sacar a iso, un retorno medible e tamén traducible en cartos. Ou non se entende que a televisión e a radio galegas, con todo o contido que xeran cada día, eles sí teñen recursos, non sexan capaces de desenvolver unha estrategia de audiencias digitais, traballando para adaptar o contido que xa teñen a novas canles e facer estudios de impacto nas redes que lles permita chegar a novos anunciantes, de xeito que a industria, tamén a cultural, poida chegar ao seu público por aí. É algo que ainda non se entende. Agardamos que agora, cos cambios que houve ali en San Marcos, que se empecen a destinar recursos para isto e que xa unha estrategia máis clara. Como anécdota, compro dicir que moitas veces teñen que ser as productoras dos programas as que fan ese traballo de xerar valor compartido co público nas redes sociais. Temos o caso de Land Rover, de Luar. É flipante como Luar está saindo do seu estigma para moita xente ainda como Luar, o folclore, María del Monte, tal. Pero realmente Luar ten unha estrategia nas redes que o que fan é despedazan o seu contido, publican vídeos pequenos, entón chegan a cada unha das súas audiencias de maneira moi directa. Resulta que hai un montón de xente nova que ve Luar, pero solamente a parte do baile e da gaita, porque todos sabemos que hai unha comunidade de xente nova que está en grupos de baile, de música tradicional, etc. E realmente ese contido sí que é relevante para eles. O baile de baile non sabes a cantidad de xente que o ve como se fose unha Operación Triunfo. Entón, eles chegan, publican ese contido e fan unha estrategia de publicación dese contido solamente para ese público. Chegan a ese público. Igual que poden chegar, pois, cando ven a Abraham Mateo, as fans adolescentes de Abraham Mateo. Co cal, é un exemplo moi interesante para ver como desa cultura xerralista, dados nosos pais, que ven, os meus, por exemplo, ven Luar as 3 horas, o que dure, voten o que voten, pero hai outro público que vemos cachiños de Luar, e mola, e son capaces de xerar conversa e de ser compartidos despois nas redes sociais de moita xente. Pero, bueno, todo ese traballo, esa creación de novos públicos, o Land Rover está descubrindo un público novo, de menos de 40 anos, rural, pero novo, que non era visible antes. Asociábamos rural con xente maior, pero hai un montón de xente rural que ve Land Rover e que público novo, e Land Rover está traballando moi ben. Entón, eles sí que destinan recursos a xerar esas canles digitais, pero, por exemplo, non están explotadas en canto a publicidade online. A Televisión de Galicia non fai nada con iso, nin lles paga máis. O que pasa é que sí que se traduce en relevancia e en audiencia ao final, pero non se está aproveitando para xerar riqueza por aí, que sí que se pode xerar. Hai un potencial tremendo que temos ainda que explotar. E cando falamos da CRTVG, estamos a falar dun medio de comunicación público que ten un orzamento estatal que fai non depender integramente do comercial, pero que sendo un modelo mixto debería ter as dúas obrigas, buscar novos modelos de aproveitamento económico desa audiencia que contribúan á súa sustentabilidade e, mesmo antes que iso, crear audiencias e públicos para que haxa un ecosistema de atención da cultura galega. Pero non podemos depender só deles, claro, nin dos outros grandes medios que, mal que ven, van sobrevivindo e adaptándose a contorna digital, pola conta que lles ten, e con niveis de aproveitamento ás veces interesantes, como no caso de La Voz de Galicia. O resto fan o que poden, pero ainda dan prioridade ao formato papel sen un modelo de negocio moi desenvolvido para os seus produtos digitais. Ou ben non teñen un produto digital específico para a audiencia local porque son sucursais de medios estatais. No que se refire aos medios máis pequenos e alternativos, que son os medios digitais en galego,
Tampouco se ve que teñan unha estrategia moi definida de desenvolvemento de audiencias, ningún aproveitamento da publicidade que se derive dela. Os seus modelos económicos baseanse máis na suscripción, algo moi necesario, e en menos medida da publicidade institucional ou comercial, sabendo que en moitas ocasións a inserción de publicidade nestes medios ven máis marcada pola vontade de colaboración que polo puro interese comercial. E parece que nos custa ir máis alá destas dinámicas. Están aínda por aproveitar todas as posibilidades derivadas da creación de públicos e de nichos para produtos culturais de proximidade, por exemplo. Os medios digitais poden ser máis que produtos informativos, poden ser plataformas de produción de contidos multimedia, multicanle, de públicos nicho, de comunidades de compras, de consumo cultural, e teñen, ademais, a obriga de levar unha estrategia de desenvolvemento de públicos que convirta esa nebulosa que son os consumidores de cultura galega en comunidades digitais visibles, activas e participativas, que acheguen valor e retorno económico aos nosos produtos e tamén aos propios medios. Para rematar, vou propoñer. Vou rematar con algunhas propostas que podemos asumir todos, cada un desde o seu lugar, para desenvolver unha estrategia digital de desenvolvemento de públicos para a cultura galega. Alá vou, a ver. Creo que xa se teñen aquí deitado unhas cantas propostas no que van de xornadas, así que, bueno, estas son as miñas e son bastante concretas. A nivel individual, que podemos facer como consumidores activos? Canto máis visibilicemos o noso consumo cultural ou a nosa participación na cultura e máis o integremos na nosa conversa social, máis valor lle daremos. O engagement cultural, ao final, depende de nós. Os likes, as recomendacións, os rechíos, os comentarios, calquera redacción, evidentemente, dependerá do interese que xenere o produto, pero tamén da nosa motivación, así que podemos motivarnos máis por ese lado. Como prosumidores, xerando contidos propios, facendo de prescriptores con contidos existentes, reaproveitando material previo para xerar novos contidos, apropiándonos de obras, de imaxes, de conceptos, de códigos e resignificándoos. Facer memes coa cultura galega é revolucionario. Constituíndonos como individuos en medio de comunicación multicanle que xera o seu propio discurso, de consumo cultural, como un pouco, como fai Manolo Gago e moita outra xente, de estilo de vida, de activismo, de opinión política, de diario persoal. Podemos facer YouTube, non está casi nada explotado como canle de autoexpresión en galego. Hai iniciativas por aí que intentan aí dinamizar, pero aínda falta, non? Tamén porque é curioso como na explosión dos blogs todo o mundo tiña un blog, todo o mundo sabía escribir, pero parece que na explosión de YouTube ninguén se atreve a poñerse diante dunha cámara a dicir cousas. Pois é un novo medio de comunicación e igual temos que estar aí tamén. Cando fagamos, temos que pensar cada vez ten que haber máis axentes, individuos que se dediquen a crear contido en texto, nas redes, en YouTube, onde sexa, e a pouco que fagamos con certa estrategia e planificación, a nosa capacidade de influencia pode ser grande. E a recompensa pode ser a gratificación persoal ou profesional, pero tamén impacto social. E, por suposto, tamén agrupándonos en comunidades de interese que de xeito espontáneo ou organizado reproduzan estas dinámicas. Por a parte profesional, estrategia de produto, de marca ou de organización cultural. Neste caso, a estrategia terá que ver, a digital terá que ver coa estrategia xeral de marketing, que estará ao servicio de obxectivos comerciais ou da misión e visión coa que cada organización quere posicionarse e verse no futuro. As empresas teñen máis urxencia e necesidade de desenvolver esas estrategias porque ven que a competencia xa o está facendo e contratan servicios profesionais para facelo, reforzan os seus equipos formándose en habilidades digitais, pero aínda se precisa moita máis formación e especialización, especialmente orientada á análise de datos e as novas técnicas de marketing online. As organizacións ou institucións van máis lentas, non ven tan clara nin a competencia nin o retorno, aínda que viven coa amenaza sempre de quedaren obsoletas e baixo tamén unha gran dependencia dos orzamentos e dos poderes de decisión gubernamentais. Precisamente por iso, deberían apostar por desenvolver unha estrategia de desenvolvemento de público con obxectivos concretos que lles permitan presentar resultados, maior alcance, maior retorno, maior relevancia, maior impacto social e cultural que justifiquen ante instancias superiores ou poden contar con máis recursos e máis autonomía. De sector, as institucións e empresas non traballan soas, son parte de sectores nos que comparten espazo público, problemas, recursos, con outras empresas e organizacións. Dependen dunhas de outras para manter e reforzar a cadea de valor e o ecosistema no que traballan. A estrategia digital dun sector pasa porque organizacións transversais, como poden ser as asociacións ou as publicacións especializadas, que tampouco hai moitas, traballen no desenvolvemento de públicos dos que todo o conxunto pode haberse beneficiado, como prescriptoras, como creadoras de contido, como difusoras de contido existente, como mantedoras de conversa co público, creando valor compartido, e que este valor compartido co público se pode reaproveitar en forma de datos cuantitativos e cualitativos que logo todo o sector pode utilizar.
Estrategia de país, aí vou, no ámbito gubernamental. No ámbito gubernamental, cando se fala de estrategia digital, falase de dar cobertura tecnolóxica, de 4G, de implantar a banda larga, moi necesario, Víctor, para a xente que vive no rural, alta definición, os polos tecnolóxicos, a potenciar a innovación e emprendemento, pero no mundo da cultura isto en que se traduce. Temos unha estrategia digital de país para o sector cultural. Vou dar unhas cantas ideas do que se debería facer para camiñar neste sentido. Desde as institucións, cousas moi concretas. Podía estar nun programa electoral, pero non me vou meter aí nunca. Planes de investigación e desenvolvemento de públicos para a cultura, con recursos para a obtención de análise de datos constante que se poña a disposición de todos os axentes culturais e de toda a sociedade. Plan de desenvolvemento digital para os medios de comunicación públicos, para que lideren desde a súa posición multicanle a creación e consolidación de públicos para a cultura. Axudas á modernización das industrias culturais, unha inxección de recursos para que cada empresa ou organización poida crear as súas propias estrategias, as súas propias canles de difusión, o servicio do desenvolvemento de públicos. Xa existen axudas semellantes no Ministerio de Cultura, pero en clave de país podemos ainda traballar. Xa vou rematando. Axudas á promoción e distribución digital de produtos culturais, tanto dirixidas ao público galego como accións de estrategia internacional. Axudas a novos medios, cunha aposta inequívoca pola lingua. Poden ser axudas á creación de contidos de calidade e a innovación nos formatos, que é aquilo que é máis difícil de financiar, pero tamén para o desenvolvemento da estrategia digital e de plans de explotación comercial que busquen novos públicos e lle saquen máis partidos existentes. Axudas ao consumo, por que non? Xa hai experiencias por aí. Unha estrategia digital que vaya dirixida directamente aos consumidores de cultura galega a través de accións de marketing e ofertas, descontos e outras vantaxes que permitan un contacto directo co público, destinado tamén a obter datos relevantes de demografía e de consumo. Desde as empresas, desenvolvemento de estrategias de marketing en clave de país para desenvolver públicos locais con alto nivel de compromiso ou engagement e, por tanto, un maior valor económico e simbólico. Todos temos o exemplo de Gadis, pero creo que xa van 10 anos de Gadis, hai que ir superando un pouquiño ese relato, non? O relato é o que non me gusta, pero, digamos, a misión e a visión de crear un relato de país creo que é algo do que sí deberíamos aprender. Implicación cos medios de comunicación a hora de poñer publicidade dentro destas súas estrategias de marketing a nivel galego, aínda que existo, os medios teñen que dar algo a cambio. Desenvolvemento de estrategias a nivel internacional comparando con outros países para a posta en circulación de obras e produtos culturais e creación de públicos comuns e interconectados. O Programa Europea Creativa ten axudas específicas para isto, podemos tomar boa nota. Desde os medios de comunicación, creación e consolidación de máis medios que afronten a publicidade digital con profesionalidade, cunha boa estrategia de desenvolvemento de públicos, creación de axencias especializadas que conecten as necesidades das empresas coas dos medios de comunicación. E desde o público, pois, bueno, o público bastante fai con acturarnos e con recibir a culpa de todo en moitas ocasións. Xa non son unha masa que se divide en bos e generosos ou imbéciles escuros, son unha rede complexa de relacións entre grupos sociais, comunidades, nichos, individuos, que teñen máis fácil que nunca o acceso á cultura, pero que viven entre a continua exposición ao bombardeo e a burbulla do filtro social que personaliza para esa información, pero que lles impide ver moito máis alá do seu círculo de intereses. Non é unha masa opaca, somos máis transparentes que nunca, para ben e para mal, e a nosa pegada de datos ten que ser relevante. Non me enrollo máis, tiña que un rollo para acabar, pero non me enrollo máis, simplemente que teñamos en conta que hai un mundo de posibilidades aí, que o mundo xa está aproveitando e que nos estamos quedando un pouco atrás, pero xa hai métodos, xa hai estrategias, o que faltan son recursos. Para que esos recursos fai falta priorizar isto, cos obxectivos que decía ao principio, e coa finalidade última pois, de non desaparecer no océano, de que a chalana non se hunde, que conviva cos transatlánticos e cos cargueiros e coas dornas e con todo. Moitas grazas. Perdoade porque me enrollo moito, tamén falo rápido, pero, bueno, non sei se temos uns 5 minutos para preguntas ou reflexións ou comentarios. Bueno, eu quero pensar que sí, verdade? Tamén hai fame, tamén... Bueno, pois nada, toca vos. Ninguén quere romper o xeo, senón vou non facer eu, Xa digo, leo un currículum, fago preguntas, estou falando máis que María. Bueno, empezo eu entonces. Aquí, bueno, a comunicación digital veu para quedarse, crea unha xerga propia, o cal é chamativo, non? Ti mesmo decías, tamén o comentaba Cristina antes, non? Que hai moito termo inglés que a veces non temos nada inventado en galego ou en español. Bueno, a miña pregunta iba por outro lado, porque claro,
cada vez coñecemos máis e mellor o consumidor. Bueno, o prosumidor, como ti decías, non? O consumidor que, ademais, é a consumidora que produce contidos porque lles interesa e, ademais, faise eco de, incluso de marcas, non? Creando a súa propia marca. Cada vez temos máis formas de chegar a ele a ela directamente. É dicir, non é un anuncio nun prime time que chega a 6 millóns de persoas, pero realmente non temos tampouco o desglose demográfico. Temos a posibilidade de medilo, como ti decías, é todo medible, non? Quer dizer, este é un panorama ideal, a priori. A miña pregunta é se si agora mesmo realmente é máis doado, tanto desde un punto de vista de difusión cultural como tamén do puramente publicitario, é máis doado facer publicidade ou difundir con todos os medios ou esa volatilidade, esa perda de interés, de engagement, de implicación, fai no máis complexo? E, por extensión, ti tamén o decías ao final, temos os medios, pero insinuabas, ou eso foi o que entendín, que non estamos sacando proveito. Hai que mentalizar tamén as institucións e os anunciantes? Sí, a ver, eu creo que os anunciantes teñen claro, as marcas cada vez o ven máis claro, porque todo o mundo está facendo. Igual as institucións un pouco máis rebolonas nese sentido, en outros, pero se realmente alguén é capaz de mostrarlles o potencial, eu creo que pode ser unha aposta moi interesante, coa vantaxe eso, de que en Galicia temos ainda un espazo de comunicación no que queda moito que contar, e moitas historias que contar e que reinventar. E o gran reto é ese, pola primeira pregunta. Non abonda con facer publicidade, digamos. Precisamente por iso, cheganos un montón de estímulos e o alcance, o impacto, de pouco non sirve ter moitos impactos se non temos un engagement, perdón por decir tantas veces esta palabra, pero como se consigue? Creando contido relevante. A creación do contido é fundamental e, claro, leva máis recursos. Non abonda con eso, poñer un anuncio, tens que crear contido pensando no tipo de contido que a xente consume. Se a xente ahora mesmo o vídeo está presidindo internet, a maioría da xente abrimos o Facebook e, sobre todo polas mañás, chegan os vídeos todo o tempo. Está demostrado que o vídeo ten unha capacidade de xerar atención e de concentrar a xente moito máis que ler. Entón, pouca xente está xerando contidos audiovisuais, por exemplo, no contexto galego, ainda que algo que no contexto de fora faise moito. Entón, hai que explorar cales son as novas linguaxes e cales son as novas historias que poden enganchar a xente e destinar recursos a iso. Por iso insistía tanto en que a estrategia de contido é fundamental. E hai 1000 mecanismos e aparte está moi estudiado ou podes ir experimentando cales son os que xeran interese, os que xeran fidelidade, estar nas redes sociais non abonda, igual para certo tipo de contidos pois unha lista de correo é mellor. Hai que un pouco estudiar todo iso, pero desde logo o impacto xa non é suficiente porque convivimos con un montón de impactos. Sin embargo, cando un contido realmente mola, o engagement tamén é eso, que é difícil de conseguir, pero unha vez que se consigue, ese público vai estar super atento a todo o que contes, vai ser prescriptor a súa vez, é o que hai que buscar. Por iso, todas as estrategias de desenvolvemento de público se centran no engagement. Bueno, agora sí. A ver se anima alguén do público. Sí. Víctor. Unha crítica da actitude das empresas e as institucións diante deste novo desafío. Que se está ese aspecto que non facendo, ou que se está desaproveitando dende a túa experiencia profesional pensando nas empresas da cultura e nas institucións da cultura para lograr eses obxectivos. E ao mesmo tempo, dende a túa experiencia, coñeces algún caso que mereza ser presentado aquí como un exemplo de por aí? Víctor foi o profesor meu, isto casi parece unha pregunta de examen oral. Crítica. A ver, eu penso que se fai un pouco a baixe boa. Faise antes de pensar, moitas veces.
non se analiza a veces o suficientemente ben cal é o obxectivo e a que públicos nos diriximos e cal é a maneira de dirixirse a cada un deses públicos de maneira diferente. Co cal, sí, a veces contratarse recursos para facer campañas nas redes ou publicidade ou campañas de comunicación, normalmente máis dirixidas a produtos concretos que a crear unha marca que logo cada produto dentro desa marca xa teña o camiño un pouco máis doado. E aí, por exemplo, as editoriais están desperdiciando o seu valor, todo o seu capital simbólico de marca, non? Todo o mundo recoñece a Xerais e a Galaxia, por exemplo, como grandes marcas editoriais, sabe un libro de Xerais, un libro de Galaxia, e, sen embargo, non se xera unha construción de marca ou de engagement alrededor, non se traballa o público alrededor da marca e iso podería ser algo moi interesante porque así todo que se traballa nesa marca, cada libro que salga con esa marca xa vai ter ese valor engadido xa de partida, por defecto. E penso, por exemplo, no mundo editorial, que fai moi ben ese traballo en canto a publicidade, editoriais novas como Blacky Books, por exemplo. Blacky Books é un exemplo de editorial que dá igual o que saque, igual saca un libro dun autor descoñecido ou dunha autora, pero sabes que de Blacky Books, entón sabes máis ou menos cales son os valores e cal é o tipo de literatura que te vas a topar ou a que tipo de público se dirixen. Entón, se es un poquito hipster, tes que ler os libros de Blacky Books, por decir así, o bruto, un nicho, digamos, un perfil de público. Entón, por exemplo, ocurreseme agora o sector editorial que podería traballar un pouco máis esa parte de valor de marca. Os propios creadores, os propios artistas. Temos aquí un exemplo maravilloso do que é crear unha marca, digamos, a partir de unha persoa, a partir do seu traballo, do seu valor en distintos campos. Os autores tampouco traballan moito iso e ahora mesmo vivimos na época da personalización. A xente vaise facer... a xente non se vai facer fan dun libro, a menos que sexa un libro moi relevante, pero a xente non se fai, teña Inma adiante, pois igual xera máis compromiso, unha relación máis estreita seguir a Inma que non seguir a conta dun libro que é máis impersonal ou do produto, non? Entón, se os autores traballan máis esa relación, eles mesmos como marca, que non quere decir, hai moitas maneiras de facelo, non? Cada un terá que ser un pouco acorde co seu discurso, coa personalidade, co perfil que teña, pero ese valor tamén se pode explotar tanto do punto de vista das marcas, empresas, como das marcas creadores. Eu creo que é algo que debería facer, coidar a relación, buscar cales son os puntos de complicidade co público que nos queremos achegar e buscar por aí. A Real Academia Galega, o feito, moita xente compartiu nas redes cando o Celta estaba aí en Europa, a palabra máis buscada no dicionario era fauteza. Realmente a fauteza foi unha gran palabra. De repente foi unha maneira de poñer en valor e de dar a coñecer o dicionario, a ferramenta online que é o dicionario da Real Academia, e a xente busca a fauteza. E ahora mesmo, eu todas as semanas vexo alguén que pon unha captura de cales son as palabras máis. Cando foi o Festival de Cannes, chimpín. Entón, bueno, ese tipo de conexións tamén se poden aproveitar. Entón, é un pouco, pois eso, a ver, renovar equipos, contratar a xente nova que estea en contacto con esa conversa, con as comunidades e con esas linguaxes, que domine esas linguaxes e apostar por iso. Bueno, e dos exemplos, bueno, falei de Blacky Books, que creo que no mundo editorial é un exemplo bastante acaído, sí, de buscar públicos novos e de xerar esa idea de marca e creo que lles vai bastante ben. Bueno, queda, creo, unha última pregunta, se non me equivoco. No. Bueno, perfecto. Pues hai fame. Sí. Un cadro que tiña un dos que asinaban era Jim Richardson, penso que é o fotógrafo de National Geographic. Este Jim, eu conhecino personalmente a él e a Tom O'Neill, querían meter, non sabían, eles ian facer unha reportaxe que viron 145 millóns de persoas en todo o mundo sobre os reinos celtas en National, e non sabían se colocar Galicia ou non. Convencinos para que colocaran Galicia, fixeron unha reportaxe moi ben, el sabe desto. Pero se consultamos o que máis se ve na rede, hoxe en día, onte, calquera día, o que ve todo o mundo, son barbaridades, son cousas intrascendentes,
de pésimo gusto, vamos, é o que lle gusta a xente, non? Eu tiña un amigo, catedrático da Sorbona, que morreu hai 10 anos, que decía que a Coruña era un campo de unha leira de patacas, o era catedrático de indoeuropeo na Sorbona e catedrático de Dereito en Lille, era galego. Tiña un pequeno grupo de amigos en Salamanca, era unha eminencia, sabía moitos campos, o seu campo de coñecemento, que era enorme, de enorme interese, tiña moi poucas persoas que o podían seguir. É dicir, o que nos consideramos cultura, esta de masas, cousas que se consumen, son cousas dunha frivolidade que meten medo. O sea, eso para min é que prácticamente non é cultura. O sea, ás veces están circulando cousas, estudios de lingüística, de toponimia, de non sei que, perpetuando erros. É dicir, ciencia vudú, que Parker chama, pues eso, perpetuar erros, non? A min isto de chegar así me parece unha frivolidade, que che diga? Tremendo. Consumimos de todo. Na miña dieta mediática diaria asegúroche que hai cousas moi banais, moitísimo, e cousas máis sofisticadas e cousas máis elevadas. Temos que convivir con iso e sabendo... Sí, hai unha pregunta. Sí. Da poboación de Galiza é consumidora de cultura e a outra mitade non. Isto ti vas a xerar engagement con alguén que polo menos está mirando para a cultura galega, non? Que facemos con esa outra mitade que non mira para aquí? Non consume cultura en xeral ou non consume algo consumirá? Só deron ese dato, non sei se son de outro xeito, se xa quizás xa menos, van máis por youtubeiros, pois nos falta un youtubeiro galego que idea máis... Pois non sei, venme a cabeza isto que se di que a primeira experiencia cultural é o que te marca se vas a ser público de cultura o resto da tua vida ou se non. Non o teño tan claro, Quer dizer, evolucionamos moito e a cultura chega de moitas maneiras. O consumo mediático que a xente fai agora mesmo é maior que nunca. Xa non falamos de... No outro día miraba, por si quería poñer aquí así datos de penetración, ainda se fala de ordenadores, porque a xente xa non consume internet nos ordenadores, todo o mundo que teña un móvil, a todos nos chegan por WhatsApp vídeos e tal. Entón, eu dicía antes, as fronteiras entre quen consume cultura, quen non, quen as difunde non, son cada vez menores. Igual o que temos que facer... Se partimos desa premisa de que nós temos a cultura e hai unha xente que tal, non vamos a ningún lado. O que temos é que ver que é o que consume esa xente. Que consume esa xente e como podemos chegar aí, porque xa vimos que calquera produto cultural é susceptible de ter unha transformación digital moi amplia e moi inesperada a veces, que depende tamén de como a xente se apropia dela. Entón, pois, de repente gusta Xogo de Tronos e alguén descubre por iso e se interesa, porque hai unha historia medieval en Galicia, pois mira, é unha maneira de entrar e a partir de aí descubrir contidos máis sofisticados, máis elevados. Por iso temos que coidalos, por iso decía antes, temos que facer... O meu non ten que ver co nivel cultural, xa. Que a cultura é antropolóxica, quero dicir, está en todo. O que pasa é que, por que non miran para Galicia? O sea, por que miran para outro lado e non miran para o seu? Iso é máis ou menos o que... A ver, porque non temos un sistema de medios de comunicación. Claro, que decir, todo pasa por Madrid moitas veces, é moito máis fácil que para que algo chegue ao consumidor normal teña que pasar polos medios que ve ou que recibe, que son os que están mediados por as grandes cadenas de televisión, etc. Se tivésemos un tecido máis forte que crease ese propio espacio no país, eu creo que poderíamos chegar máis a xente, por iso é unha misión de todos, e por iso insisto tanto que os medios, as organizacións que poden xerar o seu propio medio, nós como prescriptores, pero evidentemente o papel dos medios non desaparece, todo o contrario, os medios son os que teñen a capacidade de xerar ese público, esa atención, e se, por exemplo, o Land Rover, unha vez que crea esa audiencia, é capaz de un día, pois, en vez de traer a non sei que, pois, levar a Julio Iglesias, ou que sei, de levar a alguén que teña algo interesante que contar sobre un produto cultural, pois, mira, é unha maneira de entrar nese público. O sea, os públicos hai que crealos. Unha vez que os creas, pois, ofrecerlles o contido que lles queres ofrecer. Que iso tamén nos temos que preguntar, que contido lle queremos ofrecer a xente?
porque a televisión pública está ofrecendo un montón de contidos, pero que clase de contido é? Está aproveitando todo o potencial que temos como país para facer cousas que molen? Non. Pero, bueno, creo que vai por aí. O papel dos medios é fundamental, pero, bueno, de todos un pouco, na medida en que somos todos medios de comunicación de alguma maneira. Pois grazas por esta manana tan femenina. Bueno, creo que a última frase de María resume perfectamente o cambio de paradigma no que estamos, así que despedímosla con un aplauso e venimos ás 4:30. Gracias. Gracias.